Ola, que tal? Moi boas. Aquí estamos un xoves máis en Orixe e Calidade, que será o último programa do mes de agosto. Estamos a piques de comezar esta nova edición que chega cargada de actualidade, pero antes facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que arrancamos. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiesporulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de fungicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grao de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. A fin de semana do 25 e 26 de agosto, os socios da cooperativa Condes de Albarei realizaron a última aplicación de fitosanitarios. Nos falamos desta actuación co seu técnico de campo, Alberto Barral, e tamén abordamos outras cuestións que podemos ir realizando nas nosas parcelas de cara a vendima. Agora mesmo, estamos xa cos últimos coletazos dos tratamentos fitosanitarios. Con este tratamento xa finalizaríamos a campaña deste ano. As recomendacións que estamos dando que os viticultores sería aplicar un fungicida a base de cobre para estar prevenidos do mildiu. Despois, dependendo de cada caso, aí sí que sempre recomendamos que falen cos técnicos por se fose necesario aplicar algún tipo de insecticida para a polilla ou algún antibotrítico, no caso de que fora unha parcela moi propensa a este fungo. Senón, de forma xeral, o que habría que aplicar serían sulfates a base de cobre. Moi importante nestes últimos tratamentos mirar o que os plazos de seguridade dos produtos, porque claro, que o que nos vai a marcar despois o que o comenzo da vendima.
Nos o que na nosa bodega, pois, bueno, xa os nosos viticultores pois, xa están ao tanto deso, pero, bueno, sobre todo, pois, bueno, aqueles viticultores que elaboren en casa, que venden a bodegas moi pequenas, sí que é moi importante, e non teñen este asesoramento técnico, sí que é moi importante os produtos que se vayan dar neste tratamento, ver os plazos de seguridade. As preocupacións principais, a ver, no caso do mildiu, ahora mismo que o mildiu xa non vai afectar a uva, pero non, sí que nos pode afectar o que é a folla. Entón, inda que non se vexa, se temos un ataque forte de mildiu a estas alturas, non nos vai afectar a cantidade da colleita, pero sí a calidade, porque se entra o que o mildiu en folla, esa folla vai acabar caendo, vamos a ter o que non vai ter unha masa foliar suficiente para ter despois unha boa maduración. Sen folla non hai maduración, entonces sí que é importante dar este último tratamento. O idio nada, para o mesmo a produción xa non lle entra o idio, como moito podían entrarlle os rabuscos, pero bueno, como de forma xeral os viticultores xa o sacaron, ou se algún pequeno rabusco que puido quedar por aí, pois bueno, inda que entre o idio, nos non recomendamos aplicar azufres neste último tratamento. Despois xa no tocante a polilla, pois que comentaba, nos algúns sí que se estuvo recomendando aplicar en algúns viticultores, en algunhas zonas, polas trampas que vamos colocando para ver o que esta terceira xeración, entonces, bueno, non é unha xeración con moitas capturas, pero, bueno, aí está. Entonces, naquelas parcelas máis propensas, onde as capturas foron un poquinho máis altas, sí que mandamos tratar un insecticida, e no caso do antibotrítico, pois, bueno, non nos preocupa tanto, eso xa depende un pouquiño máis da decisión do viticultor, se o quere aplicar de maneira preventiva ou non, porque de maneira curativa non hai que aplicar porque non hai indicios de botrite, entonces eso xa quedaría un pouquiño máis da man do viticultor. E por último, pois, bueno, mosquito verde, certo é que tampouco non estamos detectando grandes ataques este ano de mosquito verde, con moito, pois, bueno, antes de dar este último tratamento, pois sí que se pode botarlle un vistazo que ás parcelas, e no caso de ver que hai moito mosquito verde ou síntomas de mosquito verde alrededor das follas, pois falar cos técnicos por si fose convinte ou non tratar. Unha vez que se acabe de aplicar os produtos fitosanitarios, pois, bueno, é moi importante, pois, bueno, xa se podría facer un desbroce o que no solo xa un pouquiño pensando de cara a vendima, sempre moi importante, eu non faría laboreos en terra, é dicir, non fresar, nin ganxar, por suposto, un desbroce superficial, un pouquiño, pois, bueno, con algo de antelación a vendima, non é convinte, pois, bueno, facer uns días antes da vendima, senón que desbrozar para que despois poida medrar outra vez un pouquiño que é a erva, máis que nada despois para que as propias caixas co uva non se manchen todas de terra. Entón, o normal é eso, 2, 3 semanas antes, ou 4 incluso, todo dependerá do tempo, se siga así seco non vai a medrar moito de erva, pois facer estes desbroces, e despois nada de maneira puntual, pois nada, pequenos labores que pudieron haber caído, atalos, tema de esfollados xa debían de estar feitos, moitos viticultores agora fan un último, máis que esfollado, pois, bueno, estas follas secas que puderon quedar no medio dos racimos, pois sí que se sacan para favorecer o que a airación, pero que o propio esfollado xa tería que estar feito con antelación. Pero isto está moi ben por eso, por estas follas secas que quedan no medio dos racimos, pois cando hai humidade, pois, bueno, sempre vai permanecer máis aí. Se se retiran, pois, bueno, van quedar os racimos máis ventilados e vamos ter menos probabilidade de que nos entre a botrite. Bueno, esta campaña, pois, bueno, hai que dicilo que foi unha campaña moi complicada, que obligou os viticultores a estar completamente alerta. Este foi unha campaña donde realmente se veu ben a profesionalización dos equipos técnicos e dos viticultores tamén, aquela xente que se supo asesorar, que visitou moitas parcelas, que estuvo encima da viña, pois, bueno, non tuveron mermas de mildiu ou mínimas, mentras que mellor aquela xeite un poquinho máis descoidada, pois sí que foi os que entraron este fungo. De forma xeral, as mermas por mildiu foron pequenas, vamos, non chegan nin a un 5%, pero sí é certo que aqueles viticultores que entrou, pois, bueno, en algún caso puderon ter mermas superiores ao 50%, pero sempre estamos falando de casos moi aislados. Entón, eso, a pesar de ser unha campaña complicada, eu creo que vai ser unha campaña moi boa. Sempre falamos, non, cando hasta este período os problemas de fungo sempre os van a afectar a cantidade, sobre todo pensando no mildiu. Se entra o mildiu vas ter unha merma de cantidade, non de calidade. A partir da hora, pois, bueno, baixa máis na calidade, non? O tempo que teñamos a partir da hora o que nos vai marcar é a calidade da uva.
pero eso, de forma xeral, os viñedos están sanos, temos folla, este ano non hubo tanta falta de agua como outras campañas, entonces temos unha boa masa foliar. Si é certo que naquelas parcelas un suelo menos profundo xa se empeza a notar certo estrés hídrico, ahora sí que se levamos bastante tempo sen agua, sobre todo con moito vento do norte que desecou o solo, pero bueno, de forma xeral eu creo que podemos estar ante unha campaña moi boa, tanto en cantidade, eu creo que pode ser unha campaña mellor entre un 5 un 8% menos co ano pasado, pero hai que pensar que a campaña do ano pasado foi a segunda máis grande da historia da denominación de orixe. Eso, eu creo que estamos ante unha campaña moi boa en cantidade, temos tamén o que todos os ingredientes para ter calidade, entón eso todo dependerá un pouquiño da climatoloxía que teñamos a partir de agora. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A pasada fin de semana a subzona do Condado do Tea estivo de festa. Arrincou o venres coa celebración do 30º aniversario da denominación de orixe Rías Baixas, homenaxeando a outros 30 pioneiros deste selo de calidade. Ademais, o domingo, como non podería ser de outro xeito, celebrouse o seu capítulo nomeando os novos cabaleiros da orde. 30 anos é un aniversario que ben merece ser celebrado, máis aínda cando estas 3 décadas deixan un balance positivo. Por iso, dende a Confraría dos Viños do Condado do Tea e o Concello de Salvaterra non quixeron pasar por alto este cumpleanos da denominación de orixe Rías Baixas. Entendemos es que disfrutéis de este momento e os sintáis arropados todos los presentes. Para nosotros es un honor poderos transmitir nuestro más sincero agradecimiento por el trabajo, dedicación y esfuerzo que tuvisteis que hacer para iniciar un proyecto cuyo resultado, 30 años después, da como resultado una de las denominaciones de origen de las más importantes a nivel nacional e internacional. Por eso, muchísimas gracias. Destacar o camiño percorrido pola DO e, ademais, homenaxear os seus pioneiros. Sobre o escenario estiveron preto de 30 persoas que viron nacer este selo de calidade e que apostaron polo seu produto convencidos da calidade do albariño. No seu nome falou Marisol Bueno, a primeira presidenta do Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas. Un grupo de personas que empezaron a hacer algo, que hicieron... Él siempre lo dice, que conseguimos hacer una revolución agraria, casi la única revolución agraria de Galicia, que hicimos cambiar el paisaje de nuestra zona, porque yo ahora cuando me paseo veo que los maíces se han cambiado por viñedo, que hemos también desmentido a aquellos que dicen que los gallegos no somos capaces de colaborar, que somos tan individualistas, que no somos capaces de trabajar en común. Y creo que también hemos servido de ejemplo para muchas denominaciones, para otras zonas vitícolas de Galicia y también me atrevería a decir que para alguna zona vitícola de España. Marisol Bueno recordou o xermolo do que hoxe en día é a denominación de orixe máis importante de Galicia e que está entre as principais de España. Eles, os emprendedores, deron forma ao proxecto dende cero. Nos dieron una oficina en la calle Michelena y nos cedieron a un funcionario que era Barcala. No teníamos un duro, no nos dieron ningún papel, ni siquiera el mínimo, el primer registro de viñedo. Tuvimos que hacerlo todo desde cero. Es verdad que había plantaciones, entonces no las de ahora, pero eran situaciones muy diferentes. En aquel entonces no se daban las denominaciones de origen como ahora. Se llevaban desde Madrid y nos obligaran a que el 25 del viñedo estuviera inscrito. Para eso tuvimos que recorrer todas as parroquias procurando que la gente se inscribiera. Neste camiño difícil, estes pioneiros tiveron un aliado de luxo, o viño, un produto de calidade no que sempre confiaron. Siempre tuvimos claro que teníamos un gran vino para el mundo. Siempre nos hemos considerado un blanco gallego, pero un blanco del mundo.
Y así lo hicimos desde el principio, intentando buscar mercados fuera de Galicia, sin olvidar nuestra casa. Pasados 30 anos, o panorama é moi diferente, pero hai algo que non muda, a calidade dos produtos de Rías Baixas. Na actualidade, a denominación de orixe está nun momento doce e de crecemento, que fan que ano a ano gañe máis peso a nivel nacional e internacional. Aquellos inicios tan tímidos han devenido en una organización de origen capaz de cosechar sin despeinarse 40 millones de kilos de uva, que automáticamente, convertidos en 25 o 26 millones de litros de vino, se ponen en el mercado nada menos que a 5,5 euros o 6 euros el litro. Eso no lo consigue nadie en España y pocos en Europa. Esos 26 millones de litros vendidos a 5,5 euros se convierten nada menos que en prácticamente 150 millones de euros que se distribuyen entre 184 bodegas, algo así como 5.300 viticultores, 7.000 puestos de trabajo con mayor o menor intensidad, pero 7.000 puestos de trabajo que se distribuyen por todo el territorio, permitiendo a la gente que siga viviendo en el rural, que Galicia no se despueble, que nuestra agricultura siga estando viva en lugar de mostrar los síntomas de abandono que en muchos lugares vemos por ahí cuando vamos por las carreteras, y que en definitiva la gente viva más feliz, que es por lo que creo que todos tenemos que trabajar. Poniendo además el nombre de Rías Baixas, el nombre de Galicia y el nombre de España en las mejores mesas de los mejores restaurantes de los 5 continentes del mundo, haciendo, por lo tanto, patria, que también es algo que tenemos que hacer todos. Estas cifras non pasan desapercibidas tampouco para as administracións. Os representantes do Concello e da Xunta de Galicia felicitaron os fundadores de Rías Baixas e destacaron o percorrido feito pola denominación de orixe. E felicitar aos fundadores. Dicía Marisol que non tiñan cartos, que non tiñan diñeiro, que non tiñan nada, pero tiñan o máis importante, tiñan ganas. Tiñan ilusión. E a obra, pois miras aí. Entonces, gracias de corazón por todo o que fixestes e por todo o que isto vai representar e representa o futuro. Como galegas, de verdade que síntome orgullosa cando saímos por aí e o viño que está na maioría das partes sempre hai un Rías Baixas, un viño blanco que falan de nós, deste recuncho de Galicia, de aquí, da provincia de Pontevedra. Decía o bolero de Carlos Gardel que 20 años non son nada. Pois, amigos, 30 anos tampouco. Queda moito camiño por percorrer e moitos obxectivos que acadar. A denominación de orixe en Rías Baixas tuvo un ascenso meteórico tanto en producción como en volumen de negocio. Hoxe, o pasado, o presente e o futuro da denominación de orixe Rías Baixas uníronse en Salvaterra. Os pioneiros recibiron unha sentida homenaxe dos que nestes momentos lle escolleron a testemunha, traballando por un selo de calidade que non para de medrar, e que a pesar das dificultades que se poidan atopar no camiño, o que non falla é a calidade do seu produto. El pasado nos gusta, pero creo que sobre todo tenemos que mirar al presente y al futuro. Tenemos un presente fantástico con un Consejo Regulador muy bien presidido, mejor gestionado, que yo creo que es un ejemplo de cómo funciona entre los mejores consejos de España. Las ventas del albariño van fenomenal y cada vez nos posicionamos internacionalmente y en España mejor. No nos debemos olvidar de que tenemos amenazas, hay amenazas legislativas en el ámbito europeo, amenazas legislativas también en el ámbito español, hay dificultades para mantener el modelo tradicional de viticultura de Galicia por las, digamos, trabas burocráticas que a veces no se entiende cómo deben de trasladarse a Galicia para que la gente pueda seguir plantando y pueda seguir cultivando su viñedo, aunque no sea tan grande como es en otros sitios. En fin, es una ilusión el seguir trabajando para Galicia, seguir trabajando para España, el hacer unos vinos que cada vez más tienen el reconocimiento de todos los consumidores mundiales, y todo esto, señoras y señores, se los debemos a este grupo de hombres y mujeres. Por lo tanto, repito, muchísimas gracias a todos vosotros. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden.
e Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Hai 59 anos que Salvaterra presume dos seus viños, e non é para menos porque parte do éxito da denominación de orixe Rías Baixas naceu aquí, nesta subzona do Condado do Tea. Na pasada fin de semana, a localidade volveu presumir do seu produto estrela nunha celebración marcada, como é tradición, polos galardóns dos viños deliciosos. As distincións foron parar desta volta a Adega Señorío de Rubiós, Marques de Bizoja, Adega Viñanora, As Laxas, Adega As Laval e Pazo As Barreiras. No acto, a denominación de orixe Rías Baixas quixo salientar os valores da subzona do Condado, sen esquecer, si sí, dados al Salnés. Dentro do Consello Regulador, a subzona do Condado, así como hai outra subzona como é do Salnés, na que hai maior número de adegas, maior número de viticultores, maior produción que o Condado, pero si somos conscientes que o Condado é a subzona na que lle dá maior valor engadido a denominación de orixe en Rías Baixas, posto que é unha subzona na que ten unha diversidade varietal que é a que distingue o conxunto dos nosos viños. O vicepresidente do Consello Regulador aproveitou tamén para lembrarlle á conselleira do Medio Rural que o papel das administracións é fundamental para o futuro do sector vitivinícola. Apuntou que as adegas e as explotacións siguen precisando do apoio da Xunta. A conselleira do Medio Rural, tamén presente no acto, recolleulle a luva reiterando o compromiso do Executivo galego co sector. Pero como me vou esquecer de vos si efectivamente, tal e como decía o alcalde, e ademais o alcalde xunto co resto dos alcaldes aquí presentes, pero este levase a palma, sin dúbida, cada día lémbrame que sodes os millores, e efectivamente, sodes 1.500 viticultores os que estades registrados nesta subzona, a subzona do Condado de Tea. Dende a Deputación de Pontevedra quixeron felicitar a Salvaterra polos éxitos acadados nestes 59 anos de historia da festa. 59 años después, esta fiesta, como todos podemos comprobar y como todos podemos disfrutar, no es solo evidentemente un certamen consolidado, sino que es la segunda mayor fiesta de Galicia del vino en Galicia. Para los que representamos a la provincia, ciertamente es un orgullo el que esta fiesta, en su 59 edición, se esté celebrando con tanto éxito como las anteriores. O alcalde da localidade, pola súa banda, aproveitou para presumir da calidade dos caldos que nacen na súa terra. Os mellores viños do mundo sempre están ao lado dos ríos. Aquí temos o río Miño, e Salvaterra que ten 5 ríos. Pois a verdade é que temos boa terra, que tamén se chama Salvaterra, de Miño porque temos o viño e porque temos ríos, e penso que iso, o viño ten que ser maravilloso por altitud, pola terra e polo clima. Unhas 50.000 persoas pasaron pola localidade durante os 3 días que durou a festa. En total servíronse ou vendéronse unhas 30.000 botellas. A pesar do aluvión de xente, o evento transcorreu nun ambiente familiar e tranquilo. Así o salientou Pilar Cernuda, escritora nomeada membro da Confraría do Viño do Condado e que ademais foi a pregoeira deste 2018. Me gusta el buen vino, pero solo el buen vino, jamás me verán con un destilado en la mano, pero de una copa de vino, 2 copas de vino, nunca 3 copas de vino. ¿Por qué? Porque yo creo que una buena copa de vino, una segunda buena copa de vino, la disfrutas desde muy dentro
y la disfrutas con todos tus sentidos. Dos 5.300 viticultores que ten a de Rías Baixas, 1.500 traballan na subzona do Condado do Tea. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiespolulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. O Pazo Mugartegui acolleu a semana pasada a cata para as distincións Galaecia. Trátase da 21ª edición deste certame que neste 2018 conta con 222 candidatos da denominación de orixe Rías Baixas. 222 marcas de Rías Baixas participaron nunha nova cata para as distincións Galaecia, unha cita organizada e xa van 21 anos pola Asociación de Sumilleres de Galicia Gallaecia, 222 marcas entre tintos, brancos e espumosos. Hoxe faise unha precata, os que pasen esta cata irán á final e o día primeiro e segundo lunes, o lunes e o martes de setiembre, de primeiro lunes e martes de setiembre serían a cata final e a partir de aí se darían as distincións. 22 profesionais, entre sumilleres, etnólogos, técnicos do Consello Regulador e críticos, foron os encargados de valorar as referencias. Fixérono distribuídos en 4 paneis de cata, sen recibir máis información sobre cada viño que a añada a que corresponde. Evaluaron dende a colleita do 2007 ata do 2017, pero sen seguir unha orde cronolóxica. Cabe lembrar que esta distinción Gallaecia é un distintivo moi importante pro viño. Pois é un premio, eu penso que bastante que lle dan unha serie de distincións, bueno, realmente é unha distinción na que se premia a calidad do viño, non? O nivel dos viños catados durante a xornada é moi alto, segundo nos confirmaron dende a organización deste certame. Pois este ano ten un nivel bastante alto, un perfil atlántico, uns viños con moi boa acidez, uns amargores moi frescos, uns viños con unha calidad altísima, con unha calidad moi alta. E as características destes caldos eran as seguintes. Hai unha evolución moi boa nos viños antigos e este ano un perfil atlántico, un perfil con as acideces moi boas, moi ben compensadas, uns viños frescos, uns viños con unha vida larga todavía. Con esta xornada en Rías Baixas, dende a Asociación de Sumilleres de Galicia, poñen fin as precatas desenvolvidas nas 5 denominacións de orixe vinícolas galegas. A comezos de setembro está prevista a cata final na que participarán as referencias que nesta fase previa superen os 87 puntos. Na final das distincións Gallaecia recaen os viños cunha puntuación de 92 ou superior. E ata aquí chegou esta edición de Orixe e Calidade. Como sempre, teñen unha nova cita con nós o vindeiro xoves en Canal Rías Baixas e coa actualidade que nos deixe o sector vitivinícola. Vémonos o vindeiro xoves, ata entón, sexan felices. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grau de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas.
é de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Profiler. Máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.